A primeira das citas, a organizada pola Escola de Música Sondela, terá lugar xa esta fin de semana no Coliseo Noela, con varios pases previstos para as xornadas do sábado e do domingo. Nos vamos a facer mañán o concerto dos pequerrechos, pola mañán, empezamos cos nenos de último de infantil, despois pola tarde facemos de primaria e o domingo, se o tempo nos acompaña, podémoslo facer na calle, se non no Coliseo, e xa son os alumnos que xa son adolescentes e xa maiores. Así que vos invitamos a que veñades e a disfrutar do festival. O outro festival organizado neste caso pola Escola de Danza Oitos terá lugar o domingo 26, ás 9 da noite, tamén no Coliseo Noela. O noso festival é o domingo 26 de xuño, e o que imos representar é unha creación propia do conto de Roald Dahl, As Bruxas. Non sei se sabedes o tema, é un conto moi divertido, xuvenil, e trata dunhas bruxas que queren convertir a todos os nenos en ratóns e ao final acaban elas convertidas en ratas. Esperamos que veñades, que disfrutedes dos actos. Tedes fin de semanas completos, todo seguido. Os dous festivais terán un carácter benéfico, xa que todo o que se recade coa venda das entradas, a un prezo de 3 euros, irá en favor das asociacións Aspoc e Andreas. Que todo o que se recaude esos días van dedicados tanto á asociación Andreas como a Aspoc. Eu creo que eso tamén é de recoñecerlle despois de todo o seu traballo, que eses ingresos que poidan ir dedicados a xente que tanto necesita. Gracias a todos, anímovos a que veñades o sábado, que vai ir Andreas tamén, que idelo pasar moi ben pola tarde para as gemelas que tamén temos en Noia.